Manuel Castro, torneiro profesional, heredeiro quizás dunha tradición que se está, en certo modo, perdendo, que é o oficio artesanal do torneado da madeira. O principal para un torneiro, o tempo de afiar nunca se perde, é o que dicían os antigos. Antaño, pois, había moitos torneiros, igual que cesteiros, zoqueiros, canteiros ou ferreiros mesmo, todos eran comunidades vecinales que cada un tiña máis ou menos conocemento sobre o seu oficio, que foi transmitindo de pai a fillo. No meu caso, ben transmitido quizás do meu bisabuelo. Meu padre era torneiro profesional, era labrador, torneiro e muiñeiro. Se dedicaba a andar nas feiras cos produtos que facía, que eran pezas tradicionales de uso cotidiano no campo gallego, que quizás hoxe en día se vai perdendo moito, pero eu conservo aínda a tradición. O torneiro normalmente traballaba ca gubia, o formón e a trencha, ou como lle queiramos chamar, as ferramentas simples de torneado da madeira, que calquera persona que queira practicar o torneado, se ten quen lle enseñe, con esas ferramentas que señalei e dixen anteriormente, calquera persona que sexa medianamente espabilado pode aprender a tornear nun día, se hai quen lle enseña. Outra cousa é despois practicar, facer virutas, desbastar e cortar madeira, e despois ir copiando cousas, xa se pode empezar a tornear. Pero vamos a basarnos fundamentalmente no que é a yerga, que xa é un torneado máis profesional, que é unha ferramenta moi peculiar, que é derivada da propia yerga que usaban antigamente e usan os zoqueiros para facer as zocas. Adaptouse, é unha modificación, digamos, é máis pequeno, para tornear no torno, que é unha mesma forma de yerga, solo que a parte de corte ten unha forma peculiar e un afilado que, feito no ferreiro e dándolle a templa adecuada, o tipo de afilado que ten, como podedes ver aquí un pouquiño, é unha ferramenta moi útil porque traballa a todos os sentidos, tanto para facer escavados como para facer exteriores. Calquera dibuixo ou peza que se poida facer no torno, cunha sola ferramenta desas se pode facer. Logo hai unha derivación máis grande ou máis pequena, según o tamaño da peza que se queira tornear. Vamos facer a típica viradeira de dar a volta ás tortillas, que é un simple plato con unha forma de asa, digamos de pé de apoio, porque é moi práctica, e dunha madeira especial e cortada en época determinada para que non torza. O máis importante é a transmisión dos conhecimentos antigos da xente de antes, que era, para que unha peza durara, non fendera, é dicir, non rajara ou non alavara ou torcera, era moi importante o que os artesanos, que se apreciaban de ser artesanos, aínda que eles non o reconoceran e a xente se o reconocía, era que sabían cando e en que luna debían cortar as madeiras para poder facer as pezas de uso cotidiano. Digo isto porque é moi importante, porque se unha madeira se corta no verano, cando ten folla, en luna chea, por exemplo, esa madeira, a tendencia, de logo, usando esas pezas que se faigan, a tendencia é a ser caldo de cultivo dos hongos e das polillas, de torcer e de fender, cando que, se a madeira se corta no inverno, cando xa non ten folla, e se utiliza a luna adecuada según o tipo de madeira que seña, sempre cortando no menguante total da luna, esa madeira non vai ter tanta predisposición a apolillarse nin a torcer. É unha cousa sencillísima de explicar. É que cando a madeira está en pleno auge, a savia está circulando e co sol e a propia naturaleza que lle aporta
os ingredientes na savia, elabórase todo ese produto que alimenta o árbol. Pero se cortamos o árbol nesa época que está en pleno auge a savia, cortamos o árbol e facemos as pezas, secamos a madeira e logo cando se utilizan, se están en condicións adversas ou húmedas ou mal uso, esa madeira é caldo de cultivo para os hongos porque ten impregnado nas células propias da madeira todas as sustancias químicas que absorbeu durante a súa vida e os azúcares, almidós e todo iso, por iso é caldo de cultivo para os hongos. Cando que, se se corta a madeira, cando tirou a folla, está letargado, digamos, non ten o aporte da savia como dixemos no verano, esa madeira non queda impregnada nas células da propia madeira esas sustancias que é o caldo de cultivo para os hongos. É así de simple. Normalmente, a diferencia de tornear ferro a tornear madeira é que o ferro, cando se lle toca, é frío, e, sin embargo, a madeira, cando se lle toca, devolve a caricia, parece que é máis aterciopelado. Outra cousa que é moi importante é a corta pola posición da luna, porque eso evita, é increíble, pero é así, está máis que demostrado, evita que as madeiras fendan. Tamén hai que axudar a que iso non pase sabendo cortar a madeira, porque a madeira, o tronco, para facer unha peza, digamos, unha peza de uso cotidiano tan simple como é un mortero, é conveniente que a madeira se trocea de modo que non leve o corazón, ni as partes blandas. Nun propio tronco pódese repartir e facer moitas pezas según para o uso que se lle vai a dar, así utilizar a parte diferencial do tronco, porque entón vamos ter unha garantía de que esa peza non fende e vai durar tanto máis que nosotros. Iso é unha das causas principales de que a madeira dure. Estas son pezas que antes mencionábamos, como era a típica nateira de facer a manteca, que se se corta cuarteada sin que leve o corazón, non suele rajar. Entón, a nateira, como aquí chamábamos en Galicia, pois duraba moitos anos. A típica viradeira de dar a volta ás tortillas, que era unha peza que solía torcer moito, pero se se corta de forma axeitada, non torce. É que para facer unha viradeira deste tamaño se necesita un tablón, digamos, o doble, porque así cortado a mitad lle mata toda esa torsión que poida ter. É como se se corta un tendón que tira, entón, ao cortalo, esa tensión xa non hai tal torcedura. Antes artesano se transmitía de pais a fillos, se andaba polas aldeas durante o inverno, normalmente igual que facían os zoqueiros e os cesteiros, cando non tiñan moito traballo no campo, andaban de casa en casa facendo esas pezas utilitarias. Simplemente levaban consigo a ferramenta e logo montaban o típico torno de pedal ou de varal, un torno simple para poder tornear as pezas.